Levamos varios días co porto a oscuras e non é que sea a reposición de unhas farolas ou de uns focos, non, isto é máis problema de línea, cuestión de humedades, e se é unha línea antigua, entonces o que están levantando unha zanja intentando pola vía de urgencia darnos luz para o porto. Tamén a curto prazo se habilitará o sistema de control de acceso ao porto que levaba meses instalado pero aínda sen funcionar. Tamén agora a corto plazo prevemos que tamén o cierre sea efectivo xa, porque podestes comprobar ali na entrada que xa está todo colocado, van a ser unhas barreiras e con uns pipotes, combinan as dúas, non? E a forma de entrar é como un lector, como se teñen os coches para as autopistas, que ten que pagar cada un dos usuarios, e entonces xa se tramitou e agora pronto comenzarán a cerrar o muelle uns días e despois abrirán, porque sempre para non crear caos, pero para que a xente sepa que a partir de xa se vai a cerrar, e esperemos que se limite o tránsito de, sobre todo, vehículos alleos ás instalacións portuarias. A estas actuacións hai que engadir a gran obra prevista para o porto a medio prazo. A Consellería do Mar xa procedeu á licitación dos novos pantaláns para artes menores. Xa foron licitados a instalación de 2 pantaláns aquí na dársena exterior para embarcacións menores, un aquí máis cerca desta rampla de descarga, e despois alá ao fondo onde está a lancha de salvamento, pois irán outros para combinarán embarcacións grandes e embarcacións pequenas. A lancha de salvamento virá para a cabeza de un deles e bueno, pois o que se pretende é reordenar a dársena e cubrir as necesidades que poda ter o porto, non con respecto a embarcacións profesionales da terceira lista, sobre todo as grandes si terían necesidades, pequenas non, e con respecto ás pequenas que están situadas no pantalán de dentro, pois vai a ser unha cuestión opcional, non?